darvos conta, no, de parte do contido do Consello Nacional, na medida que en este momento sigue celebrándose, pero en calquer caso onde xa abordamos o punto primeiro e fulcral, no, deste Consello Nacional, que era o informe político da Executiva, polo tanto do realizado, no, neste último período e as liñas de traballo, e en calquer caso, dende logo, basicamente un informe que foi aprobado por a abrumadora maioría, e en calquer caso onde nos trazamos como tarefas máis importantes para o vindeiro período, naturalmente as eleccións municipais, onde redoblaremos os esforzos dirixidos a conseguir un bo resultado electoral e a gobernar no maior número de concellos posibles, e tamén dentro deste traballo, en principio, o día 26 deste mes, faremos unha convención nacional. Tamén, naturalmente, non obviaremos a defensa, desde logo, dunha saída social á crise frente a políticas cada día máis agresivas contra a maioría social, que evidentemente non acabaron e que, polo tanto, están naturalmente empobrecendo a maioría da población simplemente para que unha minoría cada vez máis minoritaria gane máis e máis, non? Dende logo, dende a constatación tamén do Consello Nacional de que Galiza está atravesando por unha situación verdadeiramente crítica, porque máis alá das consecuencias das políticas antisociais que me acabo de referir, pois tamén o noso país ve como se está afectando claramente todo o que son os piares económicos e, dende logo, financeiros, atacados, desde logo, en este momento dunha maneira clara, sin que haxa ningunha defensa, nomeadamente por parte do goberno galego. Ver o que está acontecendo co sector lácteo galego desaparecendo a ollos vista, ver o que está acontecendo coa pesca, donde outra vez cotas absolutamente inxustas, en casos como o do lirio ou da xarda, e hoxe mesmo nos enteramos que mentras se lle impide pescar a nosa flota, ábrese o mercado europeo e basicamente ao final o español, verdad, as importacións de xarda procedente de Noruega sin arancel. O que vai acontecer, denunciado pola propia patronal, co acordo feito sobre a conserva entre a Unión Europea e Papúa, con un decreto do carbón que se empezará a facer efectivo e que supoñerá a perda de miles de empregos neste país, co sector naval, a construción naval civil sin levantarlle o veto, ou ca Caixa xa neste momento en perigo absoluto de venda a precio de saldo. E, dende logo, o Bloque Nacionalista Galego non aceita que como única saída nos quede a emigración. Non aceitamos que eso sexa o noso destino último, a emigración, non? E, polo tanto, frente á ausencia de liderazgo, frente á ausencia de políticas gubernamentais capaces de defender o mínimo que se pode defender, que é o dereito a producir e o dereito a vivir na propia terra, é máis necesario que nunca. Se o ratifica o Consello Nacional que haxa unha movilización social, e en consonancia con eso volvemos a decir que mañá, día 13, hai unha manifestación convocada polo Bloque Nacionalista Galego e outras organizacións ás 12 en Santiago de Compostela, co lema Galiza ten dereito, non? Donde, dende logo, hai que exixir responsabilidades políticas a quen está conducíndonos a esta situación e, dende logo, tamén un cambio profundo das actuais políticas que se están aplicando, das políticas económicas. Tamén, dende logo, exixir da Presidencia da Xunta algo máis, algunha actuación política máis en defensa deste país que decir que non ten competencias. No caso da Caixa, nos coloca, naturalmente, ou coloca a Caixa nunha situación de absoluto risco. Esa situación non se deriva nada máis que das política aplicada polo Partido Socialista no goberno central e, dende logo, tamén ca aquiescencia maior ou menor do Partido Popular, que, como sabemos, acabouse abstendo frente ao decreto no Congreso, e unha claro fracaso do señor presidente da Xunta na defensa da permanencia da Caixa e, polo tanto,
en que estrategia seguir para modificar ese decreto. Frente aos que decíamos que había que levantar unha posición galega, dar combate político frente a unha decisión política do goberno central, o señor presidente da Xunta elixiu outro camiño, o camiño de pensar que negociando a través do seu grupo político en Madrid pois iba a conseguir un resultado que a vista está non conseguiu. Polo tanto, unha situación ademais que se agrava desde o punto de vista da sinceridade, da defensa, do mantemento da Caixa como tal, cando aínda a estas alturas nin siquiera ten decidido, ou polo menos non o fixo público, e non parece que vaya a ser así, presentar recurso contra ese decreto. Un decreto que non solamente perxudica os intereses galegos desde o punto de vista que obliga a Caixa a bancarizarse nunha situación dificilísima, sino que tamén invade as propias competencias autonómicas que, segundo o Estatuto, son exclusivas do noso país. Polo tanto, mal camiño elexido polo señor presidente, que aínda é capaz, dende logo, de xustificar a posición do seu grupo político no Congreso, dicindo aquelo de que esa abstención se fixo para non perxudicar a imaxe de España no exterior. E claro, a pregunta é se iso é importante para o señor Núñez Feijóo ou realmente o importante era defender a Caixa, defender o aforro galego, defender o centro de decisión no noso país e que ese aforro servira para o desenvolvemento do noso tecido económico xa depauperado, como todos vemos.